Eu creo que moitos sí que teñen bastante nivel na lingua estranxeira. Agora quitárono e eso probablemente vai a menos. Sí, sí, é moi importante porque sales o estranxeiro e o inglés é o idioma para comunicarse con todo o mundo. Bueno, eu sei que aí me fai pouco o B1, así que aínda estou en proceso de ter bo nivel. En parte era porque me o piden, pero tamén me gusta ter nivel de inglés. Bueno, eu creo que se podía promover un pouco máis algún, pero bueno, dentro do que cabe o básico está ben. A miña lingua materna é o galego, despois o inglés nada, nula, pero o francés, bueno, ainda me defendo un pouco. Eu penso que cada vez vai ser a mellor, pola miña experiencia na miña clase o nivel de inglés é bastante bo. Os da nosa idade xa imos máis preparados, os profesores son bastante bons e o nivel é bastante alto, mellor co de anos anteriores. Ao ter unha carreira deberías ter un certo nivel de inglés para poder traballar nun futuro. Non que selles así, xa o deberías ter ti por conta propia. Personalmente, no meu instituto creo que sí, porque dase desde 3 anos o inglés, entón levámolo moi machacado con materias en inglés, naturais en primaria con inglés, e ora dende a ESO, francés. Se ora no bacharelato nos últimos anos poderíase fomentar máis o inglés, pero hai algúns rapaces que o feito de estar en inglés e non teñen un bon nivel, o que fan é chapar as asignaturas en vez de entendelas. Os métodos de ensino que hai hoxendía son basicamente por repetición, por exemplo, inglés na escola, ou por exemplo, hasta cuarto de ESO, ou incluso no bachiller, estudiábamos por un libro, facíamos uns exercicios básicos, pero non se practica o que é o speaking e tal, que eso é o máis importante, porque ti vas a facer un traballo, calquera cousa, ou vale, estás acostumbrada a facer redacción de 150 palabras, sabes? E hasta aí, pois vale, podes defender un pouco, pero a partir de aí, a non ser que estés por ti mismo, a educación que dan na escola pois non é suficiente. Eu creo que en xeral temos que mellorar, parece-me, pola experiencia que tuve eu creo que temos que mellorar. Ahora mismo, non sei, están quitando creo que o tema de unha lengua obligatoria en algunhas facultades, non sei se en todas, a mí eso parece-me un paso atrás. Eu creo que, porque é o que che digo, cando falas que a xente así ao nivel, ves que non é o mellor. Insiste moito en o mismo durante moitos anos, ou eso foi o que me pareceu a min, e non acabas de... non tens ese interés. Por exemplo, hasta que cheguei á universidade non tiñes interés por conocer o idioma, tampouco me parecía tan importante tamén, hasta que de verdade ves que para o traballo e tal, sí que che vai facer falta, e aí é cando che entran as prisas e queres aprender.